Estamos en Xinzo de Limia. E non chove. Vamos a ver o circuito das 3 horas. Resistencia Xinzo de Limia. Terceira proba da Copa Deputación de Ourense de Resistencia. Pinta moi ben. Veña, non volvo a mentir, xa vin o circuito, é un espectáculo. Estamos no centro de Xinzo. Vamos a ver o circuito e despois vamos a dar unha volta por aquí. A ver que temos aquí en Xinzo. Venga. Vamos entonces. Vamos allá. Zona de barro, de auga aí, Que ao mellor o día da carreira non está así, Ojo, e mirade que zona aquí, Mirade onde nos mete aquí. E pica para arriba. Empeza subindo, podese dicir. Hostia, hai un caseto aí. Ostras. Bueno, salimos aquí a asfalto, un tramillo de asfalto. La izquierda se nos metemos a izquierda. Vale, izquierda aquí. Izquierda e dereita. Ali hai que saber El puro mes da carreira. ali hai que saber o hueco. Ao mellor se pasades moito, despois pasas ben. Pero bueno, a ver se o tempo tamén, a ver como ven. Esta zona é rápida, Porque chico de Turín é moi rápido, Aquí ves moi rápido, Está moi rápido. Ah, xa caeu. Tronzáchelo. Tronzou no ben. Hostia, mira, todo dereita. É para o sitio. No, pásase ben, Por arriba. É para arriba. Bueno, esta vai sendo a subida, unha das subidas do track, Pódese dicir. Esta é a máis jodida, dice. Despois hai unha pequeniña. Este é precioso, non? Sí. Xa ten boa pinta. Imos disfrutar do que fixamos outro día. Isto estuveste limpando todo logo. Isto é, bueno, ainda vos queda. Ahora é a época que máis medra todo Sí, rapidísimo. claro, Ahora xa- nada que vos salga o sol un día, isto medra que isto mete medo. Unha semana antes hai que ir a limpar Sí. o circuito entero, porque senón... Pero bueno, se ides tendo para ir rodando, e idelo rodando vos, e está tamén se vai mantendo algo. Bueno, pues veña, vamos allá. ¡Guau, qué guapo camino este! ¡Guau! ¡Qué chulada! ¡Guau! ¡Ostras, tú! Bueno. Espectacular.
bueno. ¡Wow! Espectacular. Espectacular. Sí, sí, sí. Espectacular, Vese moi ben a trazada, está rápido xa, e aparte tens que ir cambiando de lado a lado. A mí encantan esas baixestas, moi bonito. Que chulada ese tramo, sí señor. Fica outro pouquinho. Se apretas vas voar, Ah, mira, pa aquí. Como pinta eu non conozco nada, pero ti vas por aí e ves a entrada. Ostras, cuidado cos árboles, Ostras, un salto, vale, hai un salto aí, tío. Alucinante. Adentro. ¡Epa! Alucinante, tío. Ahí por medio. ¡Qué chulada, tío! ¡Qué chulada! ¡Oh! Aquí hay trabajo, Cerrada, izquierda. Vale, bueno. Ay, Dios. Mi madre. Estoy alucinando. Alucinante, macho. Se conoces un pouco. O salto non conocía, dixen eu. A ver, que despois non tiña nada, que ainda se que se roda ben, que se ten. Pero chulísimo este single track. Ahora é a última subida, hai unhas antenas e desde ali ves todo o xixo, despois é deixar hasta a meta. Perfecto. Oh, que chulada de sitio, macho. O que ten é que non hai nada pista aberta, sabes? No, de feito é o que iba a decir. Eu creo que o tramo que eu recomendo para beber, para comer e tal é o da autopista. Aquí, o da autopista, da autovía, sí, da autovía. Porque aí dache para beber e tal. Sí, sí. Bueno, a mellor aquí. Que chulo, Aquí sí. Que? Alucinante ese camino. Alucinante. Pica para arriba aquí un pouquiño. Unha subida bastante agradecida. Aquí xa te podes relajar un pouco. Oh, que boa subida, Non é moi fuerte, pero bueno, vai tirando. Oh. Oh.
Mira que bonito, aquí xa saco unha toma. Fixeron a paisano. Vite barriga, vite barriga. Ai, espera, que teño aquí o meu... Espera, vou sacarla para meterte aquí. E aquí é increíble, eu non estou afeito a ver así tan llano, tío. Sí, é llano, llano, llano. Sabes que antiguamente Nós estamos ao lado do mar, estamos en montaña. esta era a laguna máis grande que había en España, estaba todo con agua. Pero sigue para lá, E sigue para lá, cando foi na Guerra Hostia, Civil, non sabía eu eso. na Guerra Civil de secaron o Franco. Home, sinto non creo, pero pa aquí decides, pa este lado. Sí, é todo unha laguna é, xa te digo, máis grande de España. E a xente antes aquí de Morgade, de Pena e Branzás, donde son eu, este pueblo Branzás, Ajá. pois andaba casi Este é o todo o pedáneo. mundo en... Este é o pedáneo, Casi todo o mundo en bicicleta. Oixe, se eu vindía bicicletas de paseo BH o Sí. Claro, claro. Eso foi por todo o mundo, talleres de Xinzo, Claro, así. Era a única que vendías, a bolero. a bolero, A viaxe claro. bolero. Que a cestiña de diante, e pim, e que facías aquilo. Vas hasta Feira Nova, que é lá onde Bande, así, tú, hasta Feira Nova, depois é subir para Bande. Pero hasta Feira Nova todo ya. Pues hasta lá, mira, hasta o Sí, regato sí, que sí, va sí, lá. Si queres andar en bicicleta, Fondo. e eles andaban moito. E era un tío que xa tiña daquelas 60 anos, parece que era. Fondo. E dicían, nosos vascos por que se anda? Porque traballamos en fábricas, collemos a de carretera, vamos ao pico ainda hai neve. Depois, outro día, o bicho collemos a de montaña. A de montaña. E vos, claro, eu teño que esperar o fin de semana, cando ahora non. Esto non me esperaba, Un cu atrás. ¡Oh, qué guapo! ¡Hostia, qué chulada! Sí, señor. E izquierda aquí para abaixo. Auga. Non entrar moi fuerte aí, senderito, mirade para aquí. Buah. Bueno. Tenemos aquí a carretera. Y sigue recto. Y sigue recto. Bueno. Alucinante. Alucinante. Vale. Por los sitios. ¡Qué trialerita! ¡Qué trialería tienen aquí, macho! Cerras aquí para adentro y para abajo. ¡Buah! ¡Buah! ¡Para adentro! No me meto aquí por este pradiño, por donde se puede escapar ya a carretera. Vale, para adentro.
izquierda. Y meta. ¡Oh, qué chulada de circuito! ¡Wow! En Xinzo, aparte de ter un circuito espectacular, teñen varios lugares aos que merece a pena visitar. Fomos a visitar varios lugares emblemáticos de Xinzo, entre eles a Torre da Pena. Unha torre que parece moderna, pero é unha torre que se trata do siglo entre o XIII e o XV. Non se sabe con exactitud, con claridade, a súa antigüedade, pero cuidado, está conservada espectacularmente ben. Ten unha altura de 20 metros e é unha torre que está situada en un lugar con unhas vistas, chavales, espectaculares. Vese toda a llanura de Xinzo, está situada de forma estratégica hacia a laguna que falábamos anteriormente no vídeo, e é unha torre que de verdad, se estades pola zona, merece a pena visitar. Tiña toda unha fortaleza ao rededor, que pasa que está completamente en ruínas todo, queda algunha porta, queda algunha zona, pero que a torre está conservada, que a min chamoume a atención, pero unha barbaridade. O sitio é de locos. Me quedé boquiabierto. Esta torre é unha das 3 torres que había na zona, vale, ao final utilizábanse como defensa, avisábanse entre elas polas ventanas con lume. Que pasa? Que só queda esta torre enteira, digamos, porque outra delas ten todo o que é un lateral de ruído e a outra, a terceira, xa prácticamente nin existe. Benvidos ao Mosteiro de Bon Xesús de Trandeiras, un sitio espectacular. Estou alucinando con este sitio. Hai un parque por aquí que isto flipades, tío, pero non sei onde vai este camiño, pero dame ganas de marchar correndo por aí a ver onde vai dar. Isto é espectacular, está todo en ruínas, pero é un sitio recomendadísimo para ver aquí en Xinzo. A fundación deste mosteiro vincúlase a unha suposta aparición da Virxen María a Juan de Folgoso. No ano 1519 veu a Virxen e dixo: hai que facer aquí un monasterio ou algo, porque aquí na historia pon que tal suceso leva a erixir nese lugar a capela dedicada a María Santísima. Cuidado, porque este monasterio, a súa construcción, iníciase no 1520 e no 1668 ardeu. Reconstruíuse nos séculos XVII e XVIII e no 1813 volveu a arder. Despois a Guerra de Independencia, a venda a particulares, as pedras en esa época tamén se levaban do sitio, tal, unha cousa e outra, pois provocaron o seu abandono. Pero o lugar é espectacular, o sea, o lugar ti vas a este, sobre todo o que é a zona de dentro, o que era o patio interior, o patio interno, con esas columnas, todo o que é ao redor, vense clarísimamente onde estaban ubicadas as habitacións, onde estaban ubicadas as cociñas, os cuartos. Está espectacular, pois que está todo sin techo, está todo abandonado, pero o lugar é digno de visitar. Eu quedeime completamente alucinado con este mosteiro. Mirade pa aquí, isto parece un fregadeiro. Isto é moi probable que entrara auga por algún lado. Isto era un fregadeiro, aquí ca ventana e todo, Increíble, mirade isto, mirade aí arriba, onde se sentaban. Espectacular o sitio, Isto era interior, aquí, se vos fijades aquí as vigas, como anclaban aquí, mirade todo aquí. Todo isto. E agora, que chulada de sitio, macho. Tamén nos fomos a visitar o Museo do Entroido, mítico aquí de Xinzo, o Entroido de Xinzo, e un museo que conta con unha recopilación de todo o que é o entroido galego e ademais recalcando o entroido de Xinzo.
E bueno, podemos ver personaxes como a nosa pantalla, vale? Que vedes aquí, igual que personaxes representados como o cigarrón de Berín, o peliqueiro de Laza, temos o boteiro de Viana de Bolo, o sea, digamos que aquí está a alma que de alguna maneira potencia esta gran riqueza. Xunto con distintos personaxes, por exemplo, o General de Ulla, a Bonita de Sande, ou incluso o Folleteiro de Lobios, igual que estas dúas piezas representativas que fixemos a presentación o 15 de febreiro, plena época de Entroido, que sería o Charrero da Veiga e o Boi da Veiga. Por lo cual, nós de aquí o que queremos facer é potenciar, por en valor e protexer o que é a nosa riqueza cultural, patrimonial, do que é a festa do Entroido, e de alguna maneira ser un gran potencial que sea o cambio xeneracional e esa riqueza e esa herencia cultural que llevamos deixar a nosas vindeiras generacións. Vámonos de Xinzo con moi boas sensacións. Espectacular o sitio. Por certo, que non vos lo dixen antes, a torre vese desde o mosteiro. A torre vese desde prácticamente todos os puntos de Xinzo. É unha zona que non se parece en nada ao que eu estou habituado. Eu son dunha zona de costa, moita montaña atrás. É unha zona que se non estuvestes ides a quedar alucinados. O circuito, pouco máis teño que decir, solo tedes que ver o vídeo. É un circuitazo, digno de Copa Galicia, digno de campeonatos, digno do que queiras. A esencia que están mantendo nesta 3 horas resistencia de Deputación de Ourense estáme flipando. Quedan 2 probas, Quintela de Leirado e Arnoia, e a ver que tal. Deseando ir, chavales. Venga, un saludo. Pronto.